Por oitavo ano consecutivo, o Departamento de Deportes de Ribeira, en colaboración con outras entidades, entre as que se atopa a Asociación Arousa Neo, volve a organizar a Ruta BTT de Nadal. A proba terá lugar o domingo 7 de xaneiro, con saída ás 9 da mañá dende o pabillón da Fieiteira. Como de costume, a carreira terá un carácter non competitivo, constando de dous percorridos, un de 42 km e outro de 30. En principio, pasarase por sitios tan conocidos nomeados como o Miradoiro da Rá, e que aparte tan boas críticas tuvo en outras edicións, esas subidas ou esas baixadas, o do Almendaxeitos. Hai un tramiño no que se transcurre tamén pola senda do Arlés, non moito, pero un pouquiño para tampouco interrumpir os que desean facer sendeirismo, chegarase ata San Amedio, Moldes, en fin, que son dúas rutas, dúas en unha de 42 km e outra de 30. A de 30 non é exixente, aínda que polo perfil que figura no cartel o parezca, e hai algunha xente que está asustada, pero bueno, interpretando ben os perfiles, aínda que aquí non se aprecia moi ben, ten moito sube-baixa, pero sin moito desnivel acumulado. Mentras que a de 42 km si xa requiere unha condición física e non comer moito turrón os días antes. O prazo de inscrición para participar na carreira xa está aberto, podéndose realizar ata o día 3 de xaneiro na web www.galitimin.com. O prezo da inscrición é de 6 euros. Aproveitouse ademais esta presentación para dar a coñecer a oferta de actividades deportivas de Nadal, na que se inclúen un festival de xadrez, o próximo 30 de decembro na Casa de Xuventude, unha xornada de puenting o día 31 na Ponte de Ceilán, en Noia, o Trofeo de Reis de tenis do 26 de decembro ao 3 de xaneiro, ou o Clínic de fútbol base organizado polo Celta de Vigo.